Bo día, compañeiros e compañeiras, amigos e amigas. Hoxe, 29 de setembro de 2018, vamos a comezar un novo pequeno camiño e tamén un pouco por nosa conta, de que sea a nivel amateur de investigación, dun dos santuarios que tal vez máis completos, pero menos coñecidos da nosa terra galaica, e que prácticamente ainda casi bastante enigma, ainda que algúns xa estudiosos, historiadores escribiron algo del, bastante enigmático sobre o que puido ser no seu tempo. Nos atopamos no concello de Lugo, Lugo propio, capital, pero no seu concello, e estamos na parroquia de Adai, e vamos a visitar pois o santuario desta parroquia, que é o antigo santuario de Adai. E vamos a comezar por a parte máis baixa, este monte, que o Castrillón e a Pedrafita, que está aí arriba, que é a zona onde se atopa esta anta, este dolmen, vale? Que é o dolmen de Adai. Como vedes, está en un estado bastante malo, hoxe en día, tapado, bueno, en silvas, vegetación, é un típico dolmen de cámara, non? Que tiene o pasillo, como sempre, como suele pasar, sempre vamos cara a salida del sol, cara a este, e a parte de atrás, cara a posta de sol, non? A noite, non? O oeste. Pero, para que vexades que este único que se mira está en un estado bastante malo, que non é o único da zona, porque se vamos para aquí, cando menos vemos tamén que ali arriba hai outro túmulo, ou mamo, no terreno que está para a mamo, que estará unha estrutura pois moi similar a esta, seguramente, e aquí temos outro. Por lo que seguramente tampouco sean as únicas dúas, aparte desta, é dicir, que non haya solo 3 dolmens e mamo, seguramente haya máis na zona. E este é o que nos leva a moi pouca distancia, que recito que vamos a ir a ver, que é o antigo santuario, que está aquí arriba, que ven sendo o monte do Castrillón e a Pedrafita, así que vamos a ir subindo cara arriba e vamos a ir mostrando pouquiño a pouquiño o enigmático e os secretos que nos esconden este monte, en Adai, Lugo. Seguimos subindo, nin apenas uns 100 metros donde estaban as mamuas, chegamos ao que chama a zona de petroglifos. Se acabas cerca, vemos que aquí hai pois uns lagares, non? Como uns dogmas que moitos dirán que son naturais, non? Estes son naturais seguramente, aquí vemos máis, veremos máis, pero aquí se pode sacar o mítico enigma se son naturais artificiais. Ben, aquí temos os naturais, pero ao seu lado empezan a aparecer os artificiais, é dicir, estes lagares serán utilizados por a súa naturaleza, a súa forma que hai da natureza, como lugares seguramente de santuarios, sagrados e demais para ritos, pero o humán sempre xa as súas huellas, e para deixalo máis claro, seguideme. Vemos que a zona está chea delas, está completamente cheo. Pero neste campo chegamos tal vez a sitio máis especial, porque aquí xa se mezclan a parte natural, que está bastante salvaxe a día de hoxe, ca parte artificial dos homes, porque aquí empezan os petroglifos, e seguimos para aquí. Vedes estas cruces con estes círculos, algunhas coviñas, recordar que estas cruces con estes círculos fai poucos vimos na pedra dos homes, a famosa esta de Cuntis, que sale a imaxe do que parte un sacrificio ou parecido, tamén ritualístico, as vimos ali, na mesma pedra, ordinariamente, ali chamabanlle a pedra dos gatos, pero o máis especial tal vez tamén sea isto, que eso tal vez sí sexa natural, aínda que a pedra presenta cortes, ollo, parece que foi cortada, algún deses grandes lagares e piedras naturais, e logo temos esta maravilla de aquí. Unha zona onde abundan as cueviñas, vemos unha gran pía, bueno, unha central grande, ten algunhas pequenas nos redores, que ten unha canle de desaugue, para cando borde, que nos vai a dar a estas curiosas formas, non? Que son rectangulares, circulares pero alongadas, e están conectadas con pequenos surcos. Isto sí que é moi curioso, moi curioso. Recordad que os antigos ritos galaicos eran moi de libación, de rociar líquidos, tal vez o líquido para ritual que fora elexido, empezaría tal vez, non sei, a rociarse dende aí, ou dende esas pías, bueno, según como fora o líquido deslizándose, tal vez sería o augurio do ritual, será bo ou malo. Desto temos en todos os lados, hasta no castro de Troña, que a serpe en riba ten a súa canle de desaugue para derramar líquidos, é dicir, algo totalmente galaico. E agora salimos das zonas petrolíferas e seguimos subindo este sensacional, como está vendo, curioso e completo santuario. Acercándonos xa á parte alta do Castrillón, que, bueno, que patrimonio está registrado como un castro, digamos a ver a supuesta duda de que é un castro, pois estamos hoxe aquí,
senón un santuario, vemos que hai grandes cantidades de pedra de cuarzo de gran tamaño expandidos polo monte. E sin ser máis, parece que a veces están alineadas. Fixademos que hai outra grande, e se un ven aquí e se fixa, se ve que fan hasta como zonas rectas, casi o circulares, distanciadas, pero pedras dun tamaño similar, con outras menores expandidas pola zona, que fan unhas formacións bastante curiosas. E recordar, que sempre recordo que o cuarzo na terra galaica ten un carácter sagrado. Ainda hoxe en día hai que nos pon nas portas das casas, porque din que é protector, protexe a casa. Tamén nas antiguas mámoas é común velas rociadas arredor das mámoas, porque pensaban que así protexían os seus seres queridos que ali descansaban. E en lugares como este, se un santuario, pois é normal que haya cuarzo para facer como unha protección máxica, non? Vamos a decirlo así, o tipo encantado, unha protección enerxética do que ven sendo o lugar, porque se é un santuario non vamos a entrar na antigua terra dos antigos deuses, é dicir, é como unha porta entre un mundo e outro, polo que este cuarzo aquí situado, e da maneira que está, é moi importante velo así. Con isto estamos moi cerquiña do Castrillón, así que nada, vos lo ensinamos. Con cuarzo acabamos e con cuarzo seguimos. E mirade isto porque é moi importante, porque o acabo de ver aquí, me acaba de deixar a boca aberta, ainda teño a pel de galiña. A cantidad de cuarzo que hai en esta zona, mirade, hai moito máis, está todo completamente cheo de cuarzo. Porque nos vai dar a isto. A ver se a cámara de aquí enfoca algo mellor. Vedes eso que se leva aí? Está moi salvaxe, moi cheo de vegetación. Pois eso que chaman o Castrillón, é dicir, eso que chamarían o arqueoloxía, patrimonio aquí, o castro. Fai un gran foso, eso máis alto que parece, porque justo detrás temos un gran foso. Este cuarzo rodea toda esa zona, pero unha vez que chegas aí e subes arriba como acabo de subir eu, ves que é de tamaño pequeno e realmente é completamente un círculo. É dicir, é como unha coroa, rodeada dun foso cun círculo e rodeado deste cuarzo todo alrededor. Para min, compañeros e compañeiras, non hai xa dúbida ninguna de que estamos ante un engue, é dicir, un monumento megalítico que non sabe moi ben a función, seguramente para ritualismos, para xuntanzas e demais, que iso vamos a explicar ao final deste vídeo, o que pode ser isto. E aí temos un engue, moi famoso, moi coñecido das Illas Británicas, pero que tamén aquí, como en Barreiros, en algún lugar máis, tamén están aparecendo na terra galaica, só que hasta agora, pois, maioritariamente por ignorancia, por falta das administracións como quen di, de gañas, de buscar e seguir enriquecendo o noso patrimonio e historia, pois empeza ainda a aparecer agora. E aquí, para min, sin dúbida ningún, logo vos lo vamos a dun vídeo dende arriba, estamos ante un engue. Buscade Rafa Quintía no seu blog, A sombra de Bouza Panza, cando fai o traballo desta zona, o pon ali nun dicionario, un traballón, a palabra engue. Buscade engue porque coincide completamente con isto, porque un engue na maioría son un terraplén circular rodeado de fosos e diferentes zonas que sirviera a antigüedade pois para eso que explicamos antes, non? Sobre todo suelen estar en zonas chás, un pouco elevadas, pero chá, e aquí é todo unha chaira alrededor nosa, ainda que este é un piñeiral, non? De plantación bastante fermoso, todo alrededor é unha zona chá, todo son prados para gandería. Vamos a enseñar o vídeo de arriba e con isto vamos a seguir cara a famosa zona máis coñecida, o santuario, pero isto me acaba de deixar totalmente impactado. E agora chegamos ao sitio tal vez máis enigmático e máis famoso e ao mesmo tempo que desperta máis sensacións deste lugar todo da dai, non? Que é esta pedra con estes surcos ou buratos ben clavados, ben definidos, aparte estamos que desta época, finais de setembro, ainda teñen auga, polo que son fáciles de diferenciar, con dúas grandes pías, unha circular e outra con forma máis ovalada, máis grande, máis de pía de lagar, debaixo dela cunha calde que as une, que iremos vendo agora. A verdad que este lugar, a vez que veño aquí, é increíble. Temos, en total, contabilizamos unhas 17 pías que dan a volta a esta gran pedra e ao mesmo tempo están unidas como con unha especie de coviña e outros buratos no medio menores. Isto, falando agora nos aquí, nos dá a entender, hai outras tamén lagares menores polo medio, pero isto nos dá a entender de que aquí había uns postes, como a maioría das versións maioritarias deste lugar, e ao mesmo tempo posiblemente isto estaría cerrado cun pequeno muro, seguramente vegetal, non nos ten pinta de que fora de pedra polo pequeno que é, o filo que deixou marcado na pedra,
e dentro dunha estrutura composta, seguramente con un tellado, no estento da pinta deso, estaría pois esta zona, con estes dous lagares, que pode vir a cámara para velos, que vemos aquí. O lagar superior, que ten unha forma completamente circular, que ten unha canle de acceso a un lagar inferior, que seguramente isto sería puramente e duramente para rituais. É dicir, aquí se verterían líquidos, ou sangue, o que fora, este vertería aquí, se faría ritual, e aquí seguramente se pondrían as persoas. Vemos que aquí o espacio é máis amplio, e arriba máis pequeno, aí posiblemente estarían o que serían os chamáns. Todo estamos falando de forma hipotética. Nunha superficie cerrada por postes, con un muro de madeira, isto é dicir, madeira, vegetal, tampouco hai restos de cerámica, que nos diga que se tuviera un tellado, vamos, de cerámico, tipo tella. E seguramente en estes postes, é dicir, estamos nun templo, resumindo, estamos nun templo. De madeira posiblemente estarían grabados formas dos deuses, en madeira. Hai un vídeo da serie Vikings, dun ritual que vamos a compartir, que botade un ollo aos rituais vikingos pagáns, inda que son medievais, se van na noite dos tempos da súa tradición, ese tipo de rituais que sigan facendo na terra escandinava, e xa me contaredes que opinades. Bueno, xa para ir rematando este lugar, para non facer un vídeo moi cargado, decirvos que isto, pois, para mí claramente un templo. Hai por Europa antiga, xermánica, céltica, probas de templos similares a este, é dicir, con unha base de pedra, neste caso, con surcos cavados, nunha forma parecida, ou rectangular, ou circular, ou ovalada. Dentro estaría, pois, o que é o santuario real, non? Este sería tal vez o máis importante de toda esta construción, e este complexo santuario. Estaría o Engue, estaría o templo aquí, habría mámuas de xente importante que descansa aí, e hai os petroglifos, e hai algo máis que vamos a ver agora. Seguindo, es que este sitio é increíble, vendo o lugar, pois vemos que como aquelas formas de pedras que parece un trono de pedra, e demais que nos canta de que isto, xa vos digo, hai que vir e velo, inda que está difícil de atopar. Ao final daremos unha pequena explicación para saber chegar aquí, porque hasta hai que pasar por un alambre de pico que ten restos de pelo de persoas, de haber pasado por aí e demais. Galicia salvaxe, no, Galicia ignorante total, e vamos coa última parte. E por último, para rematar este vídeo, a simple 10 metros do que é o templo, atopamos unha zona que nos acaba de deixar ca boca aberta. Esta parte máis alta da pedra fita, que por certo é un posible, seguramente un menir, que non o atopamos e non temos tempo porque se está oscurecendo e a maleza está moi alta e é difícil de atopar, pero que atopamos aquí nos acaba de deixar tal vez ca boca ainda máis aberta. Mirad isto aquí. Esta parte máis alta, rochosa. Está cheo de lagares, pías naturais, pero ao mesmo tempo salta a alarma de posibles pías artificiais. Mirade para aquí. Estas non semellan naturais, estas semellan artificiais. E debaixo destas pedras hai formas moi curiosas, hai cavidades, covas, hai formas como de antiguas mámuas, pero naturais. É dicir, un sitio, isto é increíble que hai aquí arriba. Está na parte máis alta da pedra fita, é dicir, do monte que está o templo. Que veña para aquí a cámara, se ve todo isto mellor. E nos dá unha posible idea do que pudo ser isto a nivel persoal e hipotético. Que é tan amable a cámara de gravar estas maravillas. Mirad ali, nunha pedra que semella unha mamua, pero natural, a pedazo de, bueno, cheo delas, pero de cazoleta, de gran cazoleta, o gran lagar que ten en riba. Para nós, isto daqui que está na cima, sería claramente o primitivo santuario. Aquí comezaría todo. Está cheo de cavidades, porque pode retormarse hasta a época prehistórica, e sería o primer lugar onde se farían os rituais, os máis antigos aquí, nun espacio inda natural que pouco a pouco o home prehistórico foi transformando. Aquí van as hipótesis. A partir de aí, este lugar sigue sendo sagrado, é dicir, no tempo, na protohistoria, pasaría casi chegando ao megalitismo, a época megalítica, aparecen máis abaixo as mámuas, tamén de carácter sagrado, onde querían morrer membros e persoas cerca deste lugar, e con elas tamén seguramente a Cidade de Bronce aparecería este templo e o Engue, que está ali abaixo. E despois tamén xa máis no bronce aparecerían os petroglifos, tamén noutra zona secundaria, pero moi similar a esta, tamén seguramente de rituais. Para ir rematando, isto me recorda un pouco a Lord Mariquer, na Bretaña francesa, cando estuve, onde está o menir máis alto que se coñece, partido os levantou pola altura o peso que tiña, abriu unha gran mamua e un gran templo.
Se cree que ali un persoaxe, un heroe, se fixo un mito dun persoaxe, se fixo un heroe tipo Hércules, e que ali se guardaba culto ou algo similar a un deus. Pois aquí nos dá que seguramente é algo similar. Aquí se guardaría culto a algo moi antigo, posiblemente o deus Sol, Lug, ou algo similar, ou un persoaxe tipo heroe mitificado. E co tempo isto, bueno, pues se foi ampliando na protohistoria cada vez máis, hasta chegar pois a tempos remotos casi da Idade de Ferro. É dicir, a época dos castros. Tamén decir que aquí ao lado está o monte máis alto da zona, que está aquí detrás, justo aquí ao lado, o monte, se mal non me engaño, da Pedra do Rei, que tamén nos quere decir moito, a Pedra do Rei, é dicir, o rei tal vez Sol, o rei o heroe, ou algo que aquí seguramente se lle deu culto, porque se o monte está aí, xusto enfrente nosa, hoxe en día moi arbolada, apenas se ve, máis alto que este sería o santuario de frente a él, porque estamos xusto de frente. É dicir, que ten moito sentido todo o que hai aquí. Este, pois, pedazo de santuario que é unha vergoña que para acceder el tes saltar fíos de ferro, de valla, este completamente salvaxe, xa non é natural, isto é salvaxe, sin sinalizar, sin nada, pero bueno, é o que temos na Terra Galaica, que pouco a pouco, con estes vídeos hai que dar a coñecer, valorizalos e ver a problemática que temos co patrimonio. Aquí xa hai un lume, ten que pasar unha bulldozer ou algo, rebenta todo isto, porque non se ve, é menos de noite, imaginarvos, e nos quedamos sin un anaco importantísimo da nosa historia como pode ser este. E por último, para tal vez ver como a historia vai encaixando, atopei unha noticia da Voz de Galicia que fala de Adai en Lugo, pero non sei se é isto, o Adai que está a dirección ao Corgo, porque é outra Adai, que fala das festas da saúde, porque ali non a correr. Se en este lugar ou non, no santuario, se fai, decir, unha festa cristián, a saúde de varios días, e que se bendecerían, pois, casas, coches e demais. E despois abriu a xuntanza campestre cun gran xantar. Este Adai nos quere dicir moitísimo, porque nos está dicindo casi o que se facía aquí, porque a maioría das tradicións e romerías cristiáns, como sabedes, copian as pagáns. Este sería parte dun templo, un lugar de xuntamento, é dicir, parecido que o vídeo que vamos a compartir de vikingos. Se xuntarían aquí un par de veces diferentes clans o ano, compartirían con comidas, festa e demais, e por último acabaría todo nun gran ritual, non? Unha gran espiritualidade xunta para un ben concreto dun augurio dun solsticio o que fora, non? E con isto non vos queremos liar máis, aquí está Adai, aquí foi o que vimos, unha mágoa non poder haber visto a pedra fincada, o menir, pero queda para outra, e bon, espero que os haya gustado, e que comecemos a pôr en valor a nosa historia, o noso patrimonio, e o que os nosos antepasados nos deixaron. Un saúdo dende Lugo, dende Adai, e nos vemos en prósperos vídeos.